Imos aló. Nas actividades físicas de hoxe, imos a traballar a velocidade de reacción. Para a primeira actividade física de hoxe, imos a precisar círculos de cores. Podedes reutilizar os que empregamos na sesión número 4 para facer o xogo de memoria ou, senón, facedes uns novos, de acordo? Podedes empregar folios de cores ou, xa sabedes, un folio branco e pintádevos das cores que vos queirades. Deberemos pegar os círculos na parede, tamén pode ser unha porta, un armario. Iso sí, preguntádelle antes a un adulto, non queremos liarlo. Pedídelle tamén axuda a alguén que teñades na casa para que xogue con vos. O que deberá facer é irvos dicindo en alto algunha das cores dos círculos que temos pegados e vos deberedes tocala o máis rapidamente posible. Colocádevos en fronte os círculos para que sexa máis fácil tocalos e tamén que teñades unha mellor visión. Eu vou facer de lado para que así no vídeo o vexades máis claro, de acordo? Comezamos. Vermello, amarelo, azul, morado, laranxa, amarelo, marrón, negro, verde, azul, morado, blanco, vermello, rosa. Facede varias roldas e redistribuíde os círculos. Negro, rosa, morado, laranxa, verde, marrón, azul, morado, amarelo, vermello, negro, blanco. Probade agora a distanciar un pouquinho máis os círculos para facelo un pouquinho máis complicado. Baixade os círculos e volvede a redistribuílos. Agora, no canto de coas mans, imos a intentar tocalos cos pés. Branco, amarelo, rosa, negro, vermello, morado, verde, vermello, azul, laranxa, amarelo, rosa, marrón, verde, marrón, rosa, vermello, azul, laranxa, amarelo, azul, azul, morado, verde, vermello, negro, branco, rosa, laranxa. Despois de practicar individualmente, tamén podedes xogar en familia. Elixide, por exemplo, 10 cores e ireas dicindo o outro deberá tocalas e cronometradevos a ver quen o fai máis rápido. Outra alternativa pode ser que vos coloquedes a unha mesma distancia todos, que un sexa o árbitro e diga unha cor en alto e gañará o que antes chegue e a toque. Imos a complicar un pouquiño a cousa. Imos a empregar pegadas de mans. Xa sabedes tamén que no vídeo número 4 empregamos este material, o cal, os que xa o fixéchedes, podedes recuperarlo. Os que non, é tan simple como colocar a man e facer a silueta e despois recortalo. Neste caso empregamos dúas cores. A man dereita representará a cor verde e a esquerda a laranxa, pero vos podedes empregar as cores que queirades, con tal de que se diferencien. Unha vez recortadas ou unha vez localizadas as pegadas das mans, o que imos a facer é escribirlle un número. Eu recomendo, sobre todo para os máis pequenos, os infantil ou os de primeiro e segundo, que coloquedes, por exemplo, os números do 1 ao 10 para comezar. Nos cursos máis maiores podedes colocar os números que queirades, de acordo? Imos a empezar con algo sinxelo e despois podedes ilo complicando. Como vedes, colocamos as mans pegadas na parede, ou como vos dixen antes na porta ou no armario, e vedes perfectamente que hai mans, neste caso as verdes, que se corresponden á man dereita, ou as laranxas que se corresponden á man esquerda. Cando a persoa que nos vai axudar diga alto un número, non só deberemos localizar e tocalo, sino que deberemos tocalo ca man correspondente. O que fixemos agora é que están diferenciadas de cores para que visualmente vos sexa máis fácil de coñecer se a dereita ou a esquerda. 9, 5, 1, 8, 10, 7, 2, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Igual que na primeira actividade, probade a redistribuir. Incluso podedes escribir novos números. Como xa vos dixen, en función da idade de cada neno ou nena, o que podedes facer é escribir números máis ou menos complicados. Unha cifra, de 2 cifras, de 3 ou máis, o que vos queirades. Se xa queredes rematar de complicado, o que debedes facer é que todas as mans sexan da mesma cor. Deste xeito será moito máis difícil colocar a man correcta, sexa dereita ou esquerda. E xa sabedes, practicade e non deixedes intentando. Agora, toca o turno aos pés. Tamén podemos recuperar as pegadas da actividade 4, vale? Ou senón, facémolas, vale? Lembradevos tanto da dereita como a esquerda. E agora, no lugar de utilizar números, eu decidí colocarlle letras. Igual que antes, as letras que vos queirades, vale? Ou incluso preferides escribir palabras inteiras, e xa sabedes, ide modificando entre rolda e rolda a posición ou incluso tamén as letras. Probemos. A, D, G, C, H, E, F, D, C, C, A, G, H, C, B, D, F, I, E. Tanto no xogo das pegadas das mans como neste das pegadas dos pés, podedes facer igual que na actividade 1. Probade primeiro a facer individualmente e practicades, e despois intentade cronometrarvos contra alguén da familia para ver quen gana e o fai máis rápido. Ou senón, unha competición. A distancia din un número ou unha letra e o que chegue antes consigue un punto e gana. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.